Rompe o silencio, escoita o cambio foi o lema co que a Deputación de Pontevedra bautizou o acto para conmemorar o 25N, Día Mundial para a Erradicación da Violencia sobre a Muller. Hoxe non é un día para celebrar. Mentras haxan días que motiven o Día Internacional pola Eliminación da Violencia contra a Muller, mentras haxa días nos que unha muller se lle negue o lugar que debe ocupar, se discrimine ou soa vítima de violencia, ou haxa un só día no que teñamos que sair a esas escaleiras a agardar un minuto de silencio, como fixemos recentemente. Este ano a lectura do manifesto correu a cargo de Belén Rubido, xuíza decana da Audiencia Provincial de Pontevedra, un discurso no que apelou ao cambio e á transformación da sociedade. Debemos saír desa crisálida de conformismo e transmutarnos nunha forma nova que mova a nosa sociedade cara a un futuro de igualdade hasta que ninguén a recoñeza tal e como era. Para gritarmos xuntos e xuntas, para que chegue o día en que non sexa necesario volver a reunirnos un 25 de novembro. No marco do acto, polo vestíbulo do Pazo Provincial pasaron numerosas caras coñecidas de diferentes eidos, ademais do presidente Luís López, Raúl Santamaría, Pepe Solla, Natalia Cabeleira ou Natalia Maquieira, puxeron voz a un poema de Carmen Quinteiro. Erróneo en coordenadas, dirección a seguir ou mirada. E agora a vida sábeme a horizonte e a liberdade. Xa haberá tempo de bálsamos. A intérprete Sofía Espiñeira foi a encargada de poñer a banda sonora a este acto conmemorativo.